Cando Colou chegou a América, o territorio xa levaba máis de 20.000 anos habitado. E había unhas civilizacións prósperas e avanzadas, chamanse as precolombinas por existir antes de Colón. Serían a Maya e a Azteca na zona de Mesoamérica, ou América Central, e a civilización Inca na zona dos Andes. E por que dicimos que son unhas civilizacións prósperas? Pois porque usaban a pedra como material básico, tiñan unha agricultura desarrollada de algúns produtos que non existían en Europa, como pode ser o millo, o tomate, o algodón, as patacas, as cabazas, tamén incluso o cacao ou os feixóns, pero xa non caben no sitio. E a gandería, sobre todo, as llamas e as alpacas, que son as que teñen ese peinado tan moderno. O problema é que se non eran animais de tiro, polo cal nunca se preocuparon en inventar a roda. Tamén coñecían a minería e a aliaxe dos metais, es la aleación de los metales, sobre todo prata e cobre. En o que respecta ao comercio, sobre todo era o troco, ti dasme isto e eu douche outro. Pero tamén podían utilizar como moeda o cacao, a semilla de cacao, ou o ouro en polvo. Como era a sociedade dos povos precolombinos? Pois arriba de todo estaba o emperador, que era o que tiña todo o poder. Despois, o seguinte grupo serían a nobreza guerreira, os funcionarios do Estado e os sacerdotes. E máis abaixo xa estarían os artesáns, os campesiños e, por suposto, os escravos. Eso xa de último. Despois, a nivel religioso, eles eran politeístas, é dicir, que tiñan varios dioses e que realizaban sacrificios. E tiñan un alto nivel cultural, coñecían as matemáticas, coñecían o número cero nas matemáticas, sabían moito da astronomía, controlaban as fechas, tiñan bons calendarios, e con todo este coñecemento o aplicaban, entre outras cosas, nos sistemas de irrigación, que os sistemas para ter os cultivos con auga, facían pozos, canles, diques. Os povos precolombinos na zona de Mesoamérica, que está ubicada en América Central, casi toda América Central. Primeiro estarían os mayas, estaban no sur da península do Yucatán e duraron do século V ao século XV, que foi ata a chegada dos españois. Estaban organizados en cidades-estado, non había unha capital, non había un mando central, cada cidade era independente das outras. Unha moi importante era Chichén Itzá. Anda, la mamma en Chichén Itzá. Estaban moi evolucionados e usaban a escritura xeroglífica. O que falábamos de ata o século XV, non se sabe moi ben por que desapareceron os mayas. Hai moitas teorías, cambios climáticos, ataques dos aztecas, os españois, pero a realidade é que non se sabe, un dos grandes misterios que existen aínda. O segundo pobo serían os aztecas, que viviron no Val de México entre o ano 1200 e 1519. Vamos a ver por onde estaban. Ui, estos son os cárteles. Volvamos atrás en el tempo. Esto sí que é a zona dos aztecas. Decimos hasta 1519 porque foi o momento en que foron conquistados polos españois. A capital estaba en Tenochtitlán, o que hoxe é México DF. Eran un pobo guerreiro, conquistaron un gran imperio. E moitos dos povos conquistados non estaban nada contentos cos aztecas. Eso xa se poderá ver cando se estudie a caída do Imperio Azteca. O emperador, que estaba en Tenochtitlán, tiña moitísimo poder, era o mando supremo. Os povos precolombinos na zona dos Andes, estes eran os incas, só eles. Habitaban nos altiplanos da Cordillera dos Andes, era unha zona moi montañosa, moi rocosa. O imperio durou do ano 1100 ao ano 1532 e a súa capital era Cuzco. Toda esta zona é o que hoxe sería os países de Ecuador, Perú, Bolivia, Chile e incluso un trociño da Argentina. E, de feito, hoxe aprendín que onde naceu o meu avó, que é San Juan, un pouco máis arriba da cidade de Mendoza que aparece no mapa, era territorio inca. Era unha zona moi extensa que tiña ata 12 millóns de habitantes. E como era moi montañosa, necesitaban cultivar en terrazas. Nas zonas, para poder facer plano, pues iban facendo terrazas, como vemos nesta foto de Chichén Itzá.
O emperador chamábase Gran Inca. Espera, déjame un segundito Aí de nada. temos unha foto de Atahualpa con unhas inscripcións moi groseras. Era considerado o fillo do sol.